O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, presidiu esta mañá a toma de posesión do novo xefe territorial da Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, Jorge Rubén San Pedro Grande. O acto tamén asistiu a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández. Vimos a presentar a Jorge Rubén, que tamén é un ourensán, coincide, pero un ourensán cun longo xoven, vamos a decirlo, porque aparte da miña idade prácticamente, entón é un home xoven, cun longo percorrido pola administración autonómica, o sea, que ven de ser subdirector en deportes, con o seu paso tamén por política social, e un home, un talento xoven que rescatamos, en este caso, para Ourense. Pois para min é unha nova etapa, como servidor público, pois é unha honra para min que traballar nun servicio esencial que é educación, ainda que, bueno, tamén ten as competencias en materia de patrimonio e cultura, pero, bueno, supoño que a parte máis voluminosa e de carga de traballo é educación, e prometo, pois, o traballo e dedicación que veño facendo todos estes anos.